A ti, quenquera que sexas, sospeito con temor que camiñas polos carreiros dos soños. Temo que estas realidades ilusorias desvanezanse baixo os teus pés e entre as túas mans. Dende agora as túas faccións, alegrías, linguaxe, casa, negocio, modais, molestias, tolemias, traxe, sepáranse de ti e aparécenseme a túa alma e o teu corpo verdadeiros, que se apartan de negocios, comercio, tendas, traballo, granxa, casa, compra, venda, comer, beber, sufrimento e morte. Quen quera que sexas, poño sobre ti as miñas mans para que sexas o meu poema e murmúroche o oído. Amei a moitas mulleres e a moitos homes, pero a ninguén amei tanto como a ti. Oh, fun tardo e mudo, debín abrirme camiño cara a ti hai moito tempo. Non debín proclamar a ninguén senón a ti, non debín cantar a ninguén senón a ti. Abandonarei no todo e virei e cantarei himnos na túa honra. Ninguén che comprendeu, pero eu compréndoche. Ninguén che xustificou e ti non che xustificaches tampouco. Non hai ninguén que non che atopar algún imperfecto. Só eu non acho en ti imperfeccións. Non hai ninguén que non quixese escravizarte. Eu son o único que non aceptará a túa servidume. Eu son o único que non che impón, señor, nin dono, nin superior, nin Deus, fora dos que hai intrínsecamente en ti mesmo. Os pintores representaron aos seus coros ao redor dunha figura central e da cabeza da figura central estenderon un nimbo de luz áurea. Pero eu pinto miriades de cabezas e a ningunha fáltalle o seu nimbo de luz áurea que das miñas mans e do cerebro de todo home e muller flúe e resplandece eternamente. Oh, eu podería cantar de ti grandezas e glorias. Non te coñeciches a ti mesmo. A túa vida enteira só foi un soño interior. As túas pálpebras estiveron pechadas case sempre. Os teus actos volven a ti para escarnecerte. Se o teu traballo, o teu saber, as túas pregarias non volven a ti para escarnecerte, para que volven? O escarnio non te pertence. Debaixo del e dentro del véxote en espreita. Seguinche ata onde ninguén che seguiu. Se o silencio, a mesa de traballo, a expresión petulante, a noite, a rutina diaria, ocultanche dos demais ou de ti mesmo, non ocultanche de min. Se o rostro rasurado, o ollo inquieto, a face impura enganan os demais, a min non me enganan. Eu aparto o vestido rechamante, a actividade vergoñosa, a embriaguez, a cobiza e a morte prematura. Non hai don de home ou de muller que non se adapte a ti. Non hai virtude nin beleza no home ou na muller que non estean tamén en ti. E ningún prazer agárdalles ao home ou a muller que non che agarde tamén a ti. En canto a min, eu non dou nada a ninguén sen darche a ti outra cousa igual. Eu non canto a gloria de ninguén, nin a de Deus, antes de cantar a túa gloria. Quen quera que sexas, reclama o teu a calquera prezo. As pompas de Oriente e de Occidente son insignificantes comparadas contigo. Estas pradarías inmensas, estes ríos interminables, ti és inmenso e interminable como eles. Estes furores, elementos, borrascas, movimentos da natureza, agonías de aparente aniquilamento, és ti, home ou muller, o
seu soberano ou soberana, soberano ou soberana, polo teu propio dereito, es dono ou dona da natureza, elementos, dor, paixóns, aniquilamento. As trabas caen dos teus nocellos, atopas en ti recursos inesgotables, bello ou novo, home ou muller, brután, baixo, rexeitado por todos, o que ti sexas proclámache a través do nacemento, vida, morte, enterro, os medios abundantes, e nada serache escatimado. A través de cóleras, perdas, ambicións, ignorancia, fastío, o que ti es abrirase paso.